O programa de actos que organiza o Centro de Información á Muller da Mancomunidade do Salnés abrangue dúas liñas de actuación, unha centrada na infancia e outra nos maiores. É necesaria unha sensibilización dos rapaces desde que están nas etapas máis básicas da escolarización. Entón temos unha serie de actividades que despois explicará Mónica en diferentes centros de primaria, que o que están buscando é a eliminación de estereotipos, xa dende as idades máis pequenas. E, por outra parte, seguimos con intervencións de cara á sensibilización xa de mulleres, pero xa adultas. Na vertente infantil, nos 8 centros educativos de Mei, Ribadumia e Cambados, os 3 concellos que forman parte do CIM da Mancomunidade, vanse levar a cabo varias xornadas educativas contra os estereotipos profesionais. O que facemos é chegar ao centro educativo, pedirlle aos rapaces que fagan un debuxo de unha persoa que vai apagar o fogo nas casas, unha persoa que conduce nun rally, fan o debuxo, poñelle o nome e facemos unha avaliación de cantos dibuixaron mulleres, cantos dibuixaron homes, e cando rematan o que invitamos é a entrar a 3 mulleres que veñen uniformadas, os de piloto, de bombeiro, de ciruxana, de o que sexa, e preséntanse os rapaces e explícanlle o seu traballo. Eso fai que un neno de 6 anos, 7 anos, lle faga clic, entenda que esa profesión non quere dicir que sea nin para homes nin para mulleres. No caso das persoas adultas, vanse desenvolver almorzos informativos nos 3 municipios entre o 5 e o 7 de marzo. Nesas xuntanzas porás en valor o empoderamento feminino. As actividades para maiores complementanse ademais coa programación propia de cada un dos concellos. E máis, por exemplo, centraránse no papel da muller emigrante retornada. Día 8 vamos a ter unha mesa redonda con 17 mulleres do noso concello que nos van a contar as súas experiencias, como viviron o mundo laboral na emigración, por que emigraron, e moitas delas que voltaron e, bueno, pois si emprenderon aquí e trouxeron unha experiencia, un bagaxe que lles abreu moitas portas aquí na súa terra. E o día 8 de marzo darase lectura simultánea en cada unha das localidades a un manifesto conxunto. Nós apostamos por implicar o colexio pues, aceptou unirse a nós e entonces a lectura van a realizar nenos ali na Plaza do Concello, se o tempo non o permite, e eu creo que vai ser un pequeno cambio que nos vai axudar un pouco a integrar tamén toda a comunidade educativa neste traballo como xa vimos facendo nos últimos meses. Nos, no momento da lectura do manifesto, estaremos de parón de traballo. Animamos a todas as mulleres e a todos os homes do Concello de Cambados a secundar este parón de 2 horas, de 12 a 2.